Durante os meses de marzo a novembro, o Concello de Vilagarcía volve poñer en marcha o programa Inclusión e Capacitación Digital, un proxecto mediante o cal impartiránse na vila de forma totalmente gratuita 17 cursos diferentes sobre a utilización das novas tecnoloxías. Sabemos que é urxente, necesario que sigamos fortalecendo esas ferramentas que poñemos en marcha nas administracións para cubrir unhas necesidades que cada vez son máis importantes. Pois dende aquí poñemos esta oferta formativa en marcha e intentaremos que se fose necesario ampliála na súa posibilidade. Os cursos divídense en 5 bloques. 4 deles son formación básica como a iniciación á informática, ao correo electrónico, aos procesadores de texto ou a administración electrónica. Outro bloque é máis avanzado con cursos como deseño de páxinas web ou edición de fotografías. A básica, pois falamos desto, de alfabetización, dos primeiros pasos que cada un de nós precisa para poñerse diante dun ordenador ou de outro medio digital, tecnolóxico, e poder intentar cubrir as súas necesidades. Pero despois de outros máis medios, como sería como nos pode servir isto para a obtención do teu primeiro emprego, ou tamén como a capacitación avanzada en ferramentas TIC, non? Os cursos son todos gratuitos e o máis demandado é o de iniciación á informática. Para o Concello, estas formacións son vitais para rachar coa fenda digital. Hai xente que non dispón de coñecementos, hai xente que non dispón todavía de medios. Precisamente para iso, nos últimos anos, sí que fomos adaptando un pouquiño. Se antes se facía todo con ordenador, pensábamos, non? A alfabetización digital solo con ordenadores. Pois incluímos un curso tamén para iniciación, para trámites habituais, pois o típico. Solicitar unha cita médica, descargarse o historial, ver como funciona o Sergas móvil, pedir un certificado de empadronamento e demais a través de dispositivos móviles. Os cursos teñen unha duración de entre 4 a 30 horas. A inscripción ás formacións está aberta a todas as persoas maiores de 18 anos de forma presencial no Centro CEMI de Vilagarcía.